Bueno, bos días. Empezamos, me parece, rematada a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a dar conta dos asuntos máis importantes tratados e aprobados. O primeiro, a proposta da Consellería de Educación, ten que ver coa extensión da figura dos polos creativos, unha figura que xa colocou, pois empezou este curso o Sistema Educativo Galego a vanguarda no uso e aprendizaxe de novas tecnoloxías. Había 225 centros educativos galegos que contaban cun polo creativo nas súas instalacións. O polo creativo é un espacio de innovación educativa no que os rapaces, os alumnos e alumnas, traballan no desenvolvemento das competencias STEM, é dicir, o que ten que ver con ciencia, tecnoloxía, enseñaría en matemáticas. Aprenden a resolver problemas reais destas áreas, tamén a fabricar pezas ou maquetas en impresoras 3D. Para isto fai falta dotalos das últimas tecnoloxías, robots, kits de realidade virtual, impresoras 3D, equipos audiovisuais. Bueno, a experiencia funcionou moi ben. O que facemos agora é estendela, foi o que hoxe se acordou, o 100% dos centros educativos galegos públicos e tamén os centros educativos concertados, que van contar cun polo creativo a partir do vindeiro curso. E, ademais, tamén adaptaremos esta figura para que os rapaces que por enfermidade están recibindo a súa educación nun hospital ou no seu domicilio tamén poidan acceder a estes polos creativos. Son 19 millóns de euros de investimento. Desos 19, 13 se van a dedicar a adquirir material, kits de electricidade, robots programables, sistemas de creación audiovisual, escáneres, impresoras, 80.000 dispositivos en total, e os outros 6 millóns restantes, ata os 19, se empregarán en formar os docentes en todo o que ten que ver con estas competencias STEM, inteligencia artificial, xeración de imaxes e música, todo o necesario para saber manexar todos estes kits que se van a adquirir e, por lo tanto, que o aprendan tamén os alumnos. Outro acordo en materia de educación que é continuación da intención da Xunta de Galicia de contar cun sistema educativo cada vez máis inclusivo. Recordarán que hai unhas semanas anunciábamos tamén en Consello da Xunta que se asumía o 100% do custe do transporte escolar adaptado. Só o que facemos o mesmo, non asumilo, se está asumido o 100%, pero aumentar as achegas que fai a Xunta ás entidades de atención a discapacidade que xestionan os servizos de comedor adaptado. Todo isto para o vindeiro curso. Son 260.000 euros, xa digo, co aumento do 20%. Estes servizos de comedor adaptado se xestionan en Galicia a través de 13 asociacións de asistencia a persoas con discapacidade, entidades sin ánimo de lucro, e, polo tanto, facemos este convenio de 260.000 euros que lles permite, ademais de aumentou ligeiramente o número de alumnos aos que hai que dar este servicio. Tamén é certo que teñen que facer fronte a un encarecemento dos custos ou a inflación. Estamos falando de actividades que teñen que ver coa alimentación e, polo tanto, de aí ven este aumento 20% ata, como decía, os 260.000 euros. E son as asociacións as que asumen o cuidado dos rapaces dende o fin das clases ata o remate do servicio de comedor e tamén incluído o servicio de comedor. Emprego, un acordo en materia de emprego, ten que ver coa integración laboral tamén relacionada con persoas con discapacidade. Unha vez rematada a etapa escolar, a Xunta conta con diferentes iniciativas para mellorar a inserción laboral das persoas con discapacidade, insisto, unha vez que remate a súa etapa educativa. Xa hai 3 anos pusemos en marcha un programa piloto de formación dual para 60 persoas con discapacidade intelectual. Traballaban en centros especiais de emprego, acadaban o certificado de profesionalidade en 3 especialidades, en sardinería, en comercio e en limpeza, pero agora fai falta un paso máis, fai falta para acadar a plena integración destes persoas que entren no mercado laboral real. Por lo tanto, o que facemos hoxe é asinar un convenio con estes centros de emprego onde recibiron a formación dual para que nos axuden a impulsar a inserción laboral desas 60 persoas con discapacidade que fixeron a formación dual. O que se trata é de que estes centros especiais de emprego fagan prospección entre as empresas para onde están os nichos de traballo para estas persoas e despois que durante os primeiros meses, unha vez que consigan ser contratadas, acompañalas, asesoralas e asistilas. Son 360.000 euros os convenios con estes centros especiais de emprego para rematar, xa digo, a plena inserción laboral de 60 persoas con discapacidade. Cambiando de Consellería, con Consellería de Política Social, Dirección Xeral de Xuventude, un novo programa
que se inicia este ano e se chama Xuventude Mentoring na Empresa. Hai tempo xa que iniciamos unha experiencia exitosa, un programa de formación e mentorización destinado á mocidade galega, Xuventude Mentoring, imos pola terceira edición e, bueno, pois, o que se persigue que teñan a asistencia dun mentor para dar máis facilidades, máis oportunidades, máis apoio, pois, agora de prepararse para a súa inserción laboral, todo o que fai un mentor para unha persoa en formación. Se conseguiu, nas tres edicións que levamos, que se formaran 430 mozos e mozas de entre 18 e 30 anos que tiveran a asistencia deste mentor, que xa lles digo, lles dá formación, asesoramento, titulación individualizada, actividades para impulsar e fomentar e fortalecer a súa rede de contactos. Ahora o que facemos é dar un paso máis e aprobar este programa Xuventude Mentoring Empresa, que é o que busca é que durante 3 meses estes rapaces teñan, a parte dunha asistencia a través dun mentor, estadías formativas en empresas. Ao final é dar continuidade á formación e ao asesoramento que estaban recibindo a través do mentor. O programa vai dirixido a concellos e entidades sin ánimo de lucro, basicamente clústeres empresariais, os que se lles pide que organicen proxectos formativos dirixidos á mocidade, que teñan unha parte de formación, habilidades e competencias e outra parte tamén de prácticas en empresas que terían que localizar estes concellos e estes clústeres. Sería un mínimo de 3 meses de prácticas en empresas que, insisto, buscarían estes concellos que asinen o convenio e os clústeres empresariais. Son 1,3 millóns de euros en Xuventude, o programa este novo, Xuventude Mentoring na Empresa, e máximo de 120.000 euros os que se adiran a este programa. Dentro desos 120.000 euros se incluye unha bolsa de formación para que cada participante reciba un mínimo de 630 euros, que serían 100 euros máis o mes para custos de desplazamento. Estos recibirían como personal en prácticas nas empresas que se deslocalices e despois recibirán algunha outra remuneración, ya non sería con cargo a este programa, pero isto vai supoñer darlle unha oportunidade a 250 mozos e mozas galegas que estaban recibindo unha asistencia dun mentor, pero ora ven engadida a posibilidade de que se busquen prácticas en empresas. Consellería de Emprego, importante acordo, 10,2 millóns de euros, destinar esta cantidade aos programas integrados de emprego para formar e mellorar a ocupación de 4.600 persoas desempregadas nos vindeiros 2 anos, este e o ano que ven. Non é a primeira edición, en total forma parte dos 125 millóns de euros que a Xunta adica bianualmente a programas de formación para o emprego. Xa hai varias accións en marcha, esta é unha máis. Se refire especificamente a programas que combinan a formación teórica coa formación práctica e que exixen que, ao final, como mínimo, unha terceira parte, algo máis, o 35% dos alumnos, deban lograr, porque é parte das obrigas do programa, deban lograr un traballo, un contrato ou rematar. O obxectivo é poñer en marcha 46 programas, que son 5 máis que o ano pasado, e chegar a 500 persoas máis. Como faríamos? A través de concellos e de entidades sin ánimo de lucro. Os concellos terían, para desenvolver estes programas integrados de emprego, 4 millóns, e as entidades sin ánimo de lucro, 6,2 millóns de euros, que serían, xa digo, as encargadas de organizar os cursos e despois garantir tamén que un 35% como mínimo dos que fan estes programas despois serán contratados. E, ademais, hai 2 millóns a maiores para programas dirixidos exclusivamente a mulleres desempregadas. En materia de turismo, se aprobamos, seguindo co desenvolvemento do Plan Territorial de Sostenibilidade Turística basado na enogastronomía, un plan global, ten 32 millóns de euros para toda Galicia, despois se vai desglosando en diferentes convenios para desenvolverlo con diferentes concellos. O que aprobamos foi, xa digo, dentro deste plan de 32 millóns, asinar un convenio co Concello de Ogrove, en Pontevedra, para impulsar o turismo no Ogrove basado na gastronomía, é dicir, basado na enogastronomía como factor de potenciamento turístico. Son 2 millóns de euros, como decía, hai varias actuacións. Podedes algún exemplo, mellorar o Museo Salgadeiras de Moreiras, que está no Concello de Ogrove, mellorar tamén o mercado de abastos para acoller eventos e actividades gastronómicas,
de todo tipo, tamén comerciais, accións para visibilizar a zona rural de San Vicente, que está moi ben sellada a enogastronomía no Concello de Grove, consolidar a ruta dos muiños que existe no Grove, instalación de bicicletas eléctricas, creación de áreas de descanso nos paseos marítimos, bueno, en definitiva, accións que teñan máis que ver con o desenvolvemento turístico en xeral, pero moitas outras centradas no potencial enogastronómico que ten o Concello de Grove. Consellería do Mar, hoxe aprobamos destinar unha cantidade importante tamén, 19 millóns de euros, para a limpeza e recollida de residuos nos 122 portos de interese autonómico que existen en Galicia. É un contrato, xa digo, 19 millóns de euros para os próximos 4 anos. Que ten que facer quen resulta adxudicatario? Encargarse da limpeza en terra, pero tamén na auga, é dicir, recollida, transporte e xestión de todos os residuos que xere a actividade portuaria nestes 122 portos, tamén, por suposto, recollida dos que se depositen nos contedores e nas papeleiras que están nos portos e tamén retirar o liso que este nas augas adscritas a estes portos, os terreos en terra firme dos portos. Tanta os residuos que estén flotando na superficie, como tamén hai que manter a limpeza dos fondos mariños nos lugares anexos ás instalacións portuarias. Xa digo, é un contrato a 4 anos, o sea, aprobamos o inicio da licitación, serían 19 millóns de euros. En economía, fixemos varios acordos en materia económica, fixemos un balance do programa Galicia Inviste, que está rematando nesta edición, en unha nova edición. Se trata de un programa que o que fai é destinar axudas directas e tamén préstamos a empresas e negocios para financiar proxectos concretos. Os datos desta edición. Apoiamos 67 proxectos de PEMES e autónomos para proxectos concretos que melloran a competitividade, 5,5 millóns de euros en axudas directas e 800.000 euros en préstamo. Se dedicaron a crear novos establecementos, ampliar a instalación de establecementos que se existían, mellorar o equipamento destas actividades. O importe medio das axudas foi importante, 82.000 euros, e os que saliron máis beneficiados nesta edición foron establecementos de carácter turístico, sobre todo de alosamentos turísticos. Outro acordo en materia de economía, hoxe aprobamos destinar 24 millóns de euros ata o ano 2026 a unha nova edición das axudas da Xunta de Galicia para impulsar proxectos de I+D+I que sexan estratégicos para o tecido industrial galego. Levamos con este programa en ano 2016, en todos estes anos, con base a estes proxectos, chama Fábrica Inteligente e Sostible, recibiron axudas 24 proxectos en 62 industrias, porque algúns eran compartidos, se movilizaron 270 millóns de euros e, ademais, isto decía que son claves para as industrias punteiras de Galicia. Estou falando da automoción, do agroalimentario, do naval ou do forestal. Son axudas para todo tipo de empresas, é certo que as de máis volumen son as que teñen máis actividade I+D+I e resultan máis beneficiadas. Os apoios van dende o 15 ao 60%, dependendo do tipo de proxectos e do tipo de empresas, pero por darlles algún dato, proxectos importantes apoiados con cargos nos últimos anos, pois adaptacións na planta de Stellantis en Vigo, as sucesivas innovacións que se van producindo respecto a vehículos desta empresa, aplicación de ferramentas para a produción de bebidas en Hijos de Ribera, o proxecto de estaleiro 4.0 de Navantia, melloras tecnolóxicas no sistema productivo de empresas potentes como Finsa ou Benteler, en definitiva, todo o que teña que ver co I+D+I en sectores punteiros e, as cantidades son importantes porque tamén son os proxectos. Hoxe aprobamos, digo, destinar 24 millóns de euros ata o ano 2026. Outro acordo en economía, os lle dimos o visto e prace a destinar este ano, 2023, 14,6 millóns de euros para promover o uso de enerxías renovables térmicas en empresas, concellos e entidades sin ánimo de lucro. Ao final, o que queremos son fomentar a instalación de calderas de biomasa, de sistemas de xeotermia, sistemas solares térmicos ou aerotermia. Hai dúas liñas de axuda, unha para concellos ou entidades do terceiro sector, poden recibir ata o 70% un concepto de axuda do investimento que vayan facer e, se son empresas, entre o 35% e o 45%. Son 14,6 millóns de euros para mobilizar un mínimo de 35 millóns de euros. E o que queremos, xa decía, teñen que ver coa enerxía térmica e acadar aforros de non menos de 3,5 millóns de euros ano na factura de electricidade en conxunto e tamén reducir emisións de CO2
bueno, por facer unha equivalencia habitual nestes casos, equivalentes á plantación de 1,3 millóns de árbores. Últimos acordos, dos acordos en materia de sanidade e un de infraestructuras. O primeiro, en materia de sanidade, proxecto pioneiro e penso que é importante, chamado Proxecto Anestesia Sostible, e o explico. A sanidade, primeiro, non pode ser allea á revolución verde que afortunadamente está vivindo a sociedade, porque ademais non o pode ser porque é unha gran productora de emisións de carbono. Calcula que a actividade sanitaria, ao menos en Galicia, é responsable do 5% das emisións de carbono. E, ademais, algunhas actividades especialmente, que é a que se refire este acordo. O uso da anestesia xeral inhalada nas operacións de quirófano ten unha forte pegada ambiental e, ademais, son gases que teñen un moi elevado efecto invernadoiro. Por lo tanto, a idea e a intención deste proxecto é eliminarnos ao 100% é prácticamente imposible, pero sí reducilos nunha porcentaxe cercana a esta cifra, reducilos dunha maneira moi radical. Por darlles outro exemplo para ver a dimensión do problema, eliminar estes gases só na área sanitaria da Coruña suporía o mesmo que as emisións, reducir as mesmas emisións que producirían máis de 4.000, 4.200, o dato que me dan, voos entre a Coruña e Barcelona, voos de avión comercial, 4.200, ou 40.000, habería que plantar 40.000 árbores só na área sanitaria da Coruña para reducir o impacto dos gases que se utilizan nas operacións quirúrxicas. Por lo tanto, é importante empezar a revertir esta situación e desto vai o proxecto Anestesia Sostible. Xa digo, iniciativa pioneira non só en España, nos sistemas públicos de saúde, tamén en Europa, polo menos con esta potencia, se vai lograr a través do cambio, xa se ora entra en funcionamento, das máquinas de anestesia que se utilizan nas operacións dos Sergas. Son 100 máquinas, se investiron 5 millóns, empezan a funcionar agora e van reducir, non a cero, pero prácticamente a emisión destes gases que, insisto, teñen un moi potente efecto invernadoiro. Permiten reducir moitísimo e tamén controlar en todo momento, de xeito moi preciso, a emisión destes gases e, polo tanto, non cortar estas emisións cando non sexa necesario. Ao final que é un paso moi importante, se encadra dentro do obxectivo que ten marcado Sergas de chegar ao ano 2040 con emisións cero pola súa actividade. Volvo a decir, o dato, 5% da emisión de carbono se debe en Galicia á actividade sanitaria. Outro acordo en materia sanitaria é o que os acordamos que darlle aprobación ao Plan de Transformación e Saúde Digital 2023-2026. Que busca? Pois mellorar e transformar pouco a pouco o modelo de atención sanitaria pública, aproveitando todas as vantaxes da tecnoloxía, sobre todo as novas tecnoloxías e, sobre todo, as potencialidades da inteligencia artificial. Estamos falando dun plan ambicioso, 200 millóns de euros atual no 2026, son máis de 120 iniciativas, pero xa digo que a principal novidade, moitas iniciativas xiran en torno á utilización da inteligencia artificial como ferramenta de apoio para o traballo diario en materia sanitaria. Non se trata, por suposto, de sustituir os médicos por unha máquina, eso sería imposible, pero sí que darlle aos profesionais sanitarios unha información moito máis completa, en tempo real e moito máis precisa para tomar decisións. Pois moitos exemplos, localizar patróns de risco nas historias clínicas dun xeito moito máis rápido, permite seleccionar dun xeito moito máis preciso os pacientes con máis posibilidades de ter unha enfermidade e, por lo tanto, metelos automáticamente nun cribado ou unha proba máis exhaustiva, aplicar os resultados de probas de imaxe radiolóxica para detectar os casos con moita máis certeza, poder alertar de calquera anomalía nos pacientes crónicos que teñan un aparello que este supoñendo xa un seguimento telemático do funcionamento dese aparello, pois a través deste plan, todo ese seguimento e a reacción poderá ser moito máis preciso. Xa digo, en definitiva, son moitísimas as posibilidades e moitas máis que estamos seguros van ser no futuro. E último acordo en materia de infraestructuras ten que ver co desenvolvemento das obras para o acceso o novo CHUAC na Coruña. Saben que, en total, é o investimento, sen dúbida, máis ambicioso que se fixo nunca en materia sanitaria en Galicia, máis de 500 millóns de euros, e o que fixemos hoxe foi aprobar o proxecto de trazado dos accesos ao novo CHUAC.
Unhas obras que van supoñer un investimento de 24 millóns de euros. Aprobamos o proxecto de trazado e, ao mesmo tempo, declaramos a utilidade pública, porque aquí van facer falta, como saben, expropiacións. Agora, unha vez tomado este acordo, o que faremos inmediatamente é contratar a execución das obras neste mesmo mes de xuño, esperamos, e logo o prazo de execución, a vez que se adxudican, serían de 2 anos, 24 meses. Isto deriva, o recordarán, porque tamén veo a Consello da Xunta, dun convenio entre o Concello da Coruña e a Xunta de Galicia, nos aprobamos no Consello 27 de abril, no que a Xunta asume íntegramente o custe das expropiacións dos terreos necesarios, 17 millóns de euros, insisto, se declaramos tamén a utilidade pública para poder facer esas expropiacións, e o coste das obras se repartía, recordo, entre o Concello da Coruña e a Xunta de Galicia. O Concello asumía 22,2 millóns de euros e a Xunta de Galicia 3,2 millóns de euros ata chegar ao precio total do custe destes accesos. O trazado que os aprobamos se fixo intentando reducir ao mínimo o impacto que, lóxicamente, nunha obra desta envergadura se pode producir na contorna. Tivemos moi en conta as demandas da veciñanza, non afecta, non hai ninguna vivenda afectada, isto é importante cando falamos de expropiacións, e, ademais, ten unha declaración de impacto ambiental simplificada. Isto quere decir que o impacto visual era moi reducido e que se vai producir, cando estén feitos os accesos, unha integración no conxunto arquitectónico, en ningún caso agresivas. Ademais, as obras, cando se fagan, garantirán en todo momento o tránsito pola zona durante os 24 meses de execución e, ademais, habilitará un aparcadoiro provisional para facilitar o estacionamento mentras duren as obras. Bueno, en definitiva, isto é o primeiro paso para facer ese gran investimento. Imos tamén este mes a licitar a demolición do hotel de pacientes e a construción da torre polivalente, é dicir, é o primeiro edificio da primeira fase do novo CHUAC, este mesmo mes tamén imos licitalo, e a fase 0, así se chamou, está prácticamente finalizada. Hoxe mesmo comeza a funcionar a nova unidade de hospitalización. A comezos do mes pasado, de maio, púsose en marcha o novo hospital de día oncolóxico. O hospital de día de hematoloxía abrirá progresivamente a partir da semana que ven e tamén nos vindeiros meses comezará a funcionar a nova unidade de cuidados intensivos e a renovada área de farmacia e de urxencias. Digo, en definitiva, obras importantes que se fixeron na fase 0 e agora xa comeza toda a velocidade que sexamos capaces, unha obra de 500 millóns de euros, as novas fases do CHUAC. Todo tiña que ver cos accesos, que deu lugar, ademais, recordarán, a unha serie de discusións entre que ao final chegaron ao Porto con o Concello da Coruña. Xa está todo, empezamos a licitar a execución, ao mesmo tempo xa demolición do hotel de pacientes e torre polivalente. Por lo tanto, empezamos a fase 1 e a partir de agora todo debería ir con moita máis celeridade. Estas son as cuestións fundamentais que os acordamos e, como sempre, queda a súa disposición. Sí, bo día, presidente. Dúas preguntas sobre os futuros gobernos de Ourense, cidade e provincia tamén. Por unha banda, que fará vostede se os outros partidos, de cara a configurar pactos, que poñen como condición que Manuel Baltar non continúe ao fronte da Deputación? Esa sería unha pregunta. E a segunda pregunta, que opina de que o PSOE en Ourense, a nivel provincia, estea disposto, e así o manifestou, a pactar con Jácome? Grazas. Sí, un momentillo. Bueno, mire, primeiro, a primeira pregunta fase unha hipótesis que, polo menos a min, a día de hoxe, non me foi formulada. Tampouco me parecerá moi normal que se poña como condición esa, pois tamén poderíamos poñelo calquer partido respecto de calquer persoa que legitimamente, como foi o caso de Manuel Baltar, foi elexida nunha lista, neste caso, do Concello de Esgos, e que a día de hoxe é concelleiro en Esgos nada máis. Non se me plantexou esa hipótese, por lo tanto, non me vou pronunciar sobre ela. E respecto á segunda pregunta, bueno, quixen decir onte, un pouco na resposta á pregunta que me fixo a portavoz do BNG, sí, eu estou escoitando algunhas manifestacións contradictorias, parece ser, entre executiva local de Ourense, executiva provincial de Ourense, do Partido Socialista, estou falando. Mire, somos coherentes todos os partidos. Eu onte lle decía a portavoz do BNG que se poña de acordo co outro partido que é necesario e que
a segunda lista máis votada foi Manuel Cabezas, por tanto, se parecería lóxico se como eles din non queren que goberne o actual alcalde, pero para eso sí que é necesario saber a postura do Partido Socialista, por lo menos que se manifesten públicamente máis alá de conversas, ou se decía o candidato do Partido Popular á alcaldía de Ourense que mantivera contactos co candidato do Partido Socialista, mantiña unha postura que parece ser que é diferente a que mantén a executiva provincial. Bueno, un lío, o Partido Socialista debería aclararse para poder falar en serio de calquera cousa tamén desta. Hola, boa tarde, presidente. Sobre o tema sobre este mismo tema de Ourense, quería preguntar se en caso de que houvese algún risco de perder a Diputación, de que o Partido Popular non gobernase a Diputación, cree que o Partido Popular se debería abrir a estudar un pacto con Jácome ou mantén que en ningún caso, como sostivo en campaña? E outra pregunta sobre o tema do Consello do Plan de Inteligencia Artificial no Sergas. Os médicos, por exemplo, recorreran o sistema XIDE, que é un tema similar para cribar a atención en centros de saúde. Non sei se pensa que ampliar a aplicación de inteligencia artificial con este plan pode ter máis contestación por parte de algún colectivo, sindicatos ou colectivos médicos. Gracias. Bueno, mire, respecto á primeira parte, un pouco o que dixen antes, non quero falar de hipótesis, e menos mentras non estén planteadas. Sinceramente, nos seguimos mantendo, estou seguro, porque ademais falo frecuentemente co candidato do Partido Popular, segunda forza máis votada nas eleccións do pasado domingo, e mantén a súa postura. Por tanto, eu me podo dicir e eu estou de acordo, ademais. E respecto da segunda pregunta, bueno, que é un sistema realmente non teño tanto coñecemento de en que consiste exactamente as aplicacións e as ventaxas da inteligencia artificial e se interferiría ou cae moi de cheo nas funcións deste programa. Non o sei, a verdade. Coñezo a postura do Colexio de Médicos, tamén coñezo a postura, además me teñen manifestado moitos profesionais que están utilizando este sistema e que din que realmente funciona. Por lo tanto, unha cousa é a postura dos profesionais que o están usando e outra é a postura respetable dos colexios médicos. Esa a interferencia ou as vantaxas, a mí o que explicou o Consello de Sanidade no Consello é que isto que se quere facer, que recorde que un plan a 4 anos, ten unha enorme ventaxa, pero máis ben, sobre todo, na parte do diagnóstico, máis que da xestión da asistencia. Pero, bueno, para máis detalles, teria que ser a Consello de Sanidade. Boas tardes, presidente. Eu quería preguntarlle que non é unha hipótese que estea sobre a mesa, pero no caso de necesitar a Jácome para reter a Deputación, o Partido Popular avalaría que continuase na alcaldía o señor Jácome. E quería preguntarlle tamén, no caso de Santiago está habendo un colapso importante no servizo de taxis. Os taxistas din que teñen solicitado a Xunta licenzas temporais para a temporada alta de verán. Non sei se hai algunha resposta da Xunta dada xa a inminencia da temporada alta para resolver este problema na cidade. Gracias. Mire, respecto da primeira pregunta, onte me preguntaban, eu sei, aí temos a absoluta seguridade de gobernar a Diputación de Pontevedra cando se constituyan as diputacións. Eu decía que primeiro quería falar da constitución dos concellos antes de falar das diputacións. Por tanto, con moita máis razón aquí, por lo tanto, respecto da constitución do Concello de Ourense, me remito o que dixen como resposta á pregunta anterior respecto da nosa postura. A segunda pregunta, sí, efectivamente, eu son consciente, porque estou moitos días aquí en Santiago, que agora mesmo hai un problema respecto dos taxis relacionado coa demanda, elevada demanda, tamén polo auxe turístico que está tendo Santiago. Seguro, non hai todos os taxis para satisfacer a demanda. É certo que os taxistas, cos que temos un contacto fluido tamén, nos dixeron que se dirixiron ao Concello pedindo algún tipo de solución. E o Concello nos podería facer unha solicitude de máis licencias, non o fixo a día de hoxe. Por tanto, desde logo, se podemos solucionar o problema, o faremos. E agora, é o Concello que nos ten que pedir esa posibilidade, e a día de hoxe, porque ademais o preguntei estes días, vamos, algo que o fixeran no día de onte ou no día de hoxe, non o Concello de Santiago non se dirixiu á Xunta de Galicia pedindo máis licencias para taxis en Santiago.
Boas tardes. Eu quería lle pedir unha postura clara sobre si cree que Baltar ten que ser o presidente da Diputación de Ourense e, sobre todo, por que, cales son os motivos e xa cal sexa a resposta. Gracias. Perdón, cal era a segunda pregunta? Por que? Os motivos. Se poder aclarar os motivos. Sí, bueno, respondo as dúas no mesmo. No, eu creo que, pero bueno, esta é a postura que estamos defendendo en absolutamente todos os sitios. Creo que un candidato do Partido Popular debería presidir as entidades locais donde fomos a lista máis votada, moito máis na Diputación de Ourense, donde quedamos, como vostedes saben, a moi poucos votos da maioría absoluta. Por tanto, isto o defendo en calquer outro, respecto á Diputación de Ourense, respecto a calquer outra entidade local, incluídas as 4 diputacións, nunha temos maioría absoluta, nas outras dúas tamén nos quedamos, no caso de Lúgamo, pouquísimos votos, e, por tanto, eu vou defender e vou intentar que sexa así, sin falar de persoas, porque non estou falando de persoas en ningún caso, ni siquiera, volvo a decir, en aquela que sei que imos gobernar. Sí, presidente, non sei se a Xunta ten algún estudo sobre o adianto electoral no Goberno Central, na legislatura do Estado, como afecta os asuntos pendentes en Galicia co Goberno Central e se pode facer algún tipo de balance sobre que medidas decaen e sobre cal é o grau de cumprimento coas demandas de Galicia durante estes anos. Sí, mire, por desgracia, o grado de cumprimento xa me gustaría, eu teño dito moitas rodas de prensa, xa me gustaría poder agradecerlle ao Goberno e recoñecer que nas grandes demandas de Galicia foron atendidas, porque isto nos viría ben, debería vir a Galicia e, por lo tanto, lle viría ben tamén ao Goberno da Xunta de Galicia. Non é así, por lo tanto, todo o que estábamos reclamando queda sin atender. Nunca saberemos, aínda que me temo que se non tivera habido adianto electoral, se algunha promesa, polo menos, se houbera cumprido. Veu o adelanto electoral, todas as promesas quedan sin cumprir, son moitas, pero por darlle algún exemplo, creo, dos máis flagrantes, ao final vai acabar esta legislatura, eu agardo tamén que a presidencia de Pedro Sánchez, sin que saibamos, máis alá de noticias absolutamente confusas, cando vai chegar, por exemplo, o AVE definitivamente ao resto das cidades galegas, sin saber se vai dar unha solución. Vimos agora o viaduto de entrada a Galicia en Pedrafita, en canto se producen accidentes, problemas que hai, fixemos unha reclamación, compromiso incumplido e agora ben obrado. Outras grandes infraestructuras, por non enumeralas, ten que ter coas autoestradas ou non concluídas ou nin siquiera iniciadas. Os fondos europeos Next Generation, ao final, despois, ademais do cambio que hubo da ministra de Industria, o novo ministro, teño que decir que, salvo que nos dé unha sorpresa de última hora, se vai a ir sin mover un solo dos miles de millóns de euros que quedan embalsados con proxectos industriais moi potentes en Galicia que despois de casi 2 anos siguen esperando algún movimento por parte de algún ministerio que non se produciu. E por darlle algún exemplo máis, bueno, estamos ao agardo, a piques de aprobar unha lei de ordenación litoral de Galicia porque non fomos capaces de que o goberno central socialista nos permitira xestionar o noso litoral. Eu agardo que o novo goberno se dé conta de que Galicia ten todo o dereito do mundo a dunha maneira ou outra poder xestionar o litoral. Creo que son 3 incumplimentos claros, 3 reclamacións que non foron atendidas e, bueno, podía haber moitas máis, pero agardo que todas estas, se hai un cambio de goberno como espera, poidan ser atendidas. Hola, boas. Decía a súa Deputación de Ourense que debe gobernar a lista máis votada. No Concello de Ourense a lista máis votada é a de Democracia Ourensana. Está disposto o PP a facilitar cunha abstención que gobernara Jácome a cambio de que fixera o mismo coa Deputación de Ourense? Esa sería unha pregunta. E a outra quería preguntarlle en relación á presidencia do Porto de Vigo, que leva vacante desde finais de abril, cando se vai a nombrar novo presidente e se nos pode decir quen é. Sí, respecto á primeira, mire, eu entendo, vostede ten todo o dereito do mundo de reducilo a un caso concreto, pero entenderá, que son moitísimos as entidades locais afectadas, que a resposta teña que ser global, porque cando se fai de xeito global, por lo tanto, hai que manter esa coherencia. O galla que todos os partidos, todos, digo, todos os candidatos nos poñamos de acordo, agora mesmo nos o firmamos para que se respete o dereito a gobernar a lista máis votada. En todas partes. Creo que sería o lóxico e o entendible. Podía gustar máis ou menos dependendo do sitio, pero se fora un principio xeral o aceptaríamos. Isto de sempre. O que non pode ser é decir que en algún sitio sí e noutros non, según lle conveña sempre os que non son os máis votados en algún sitio. Isto é un principio xeral ou a partir de aí podemos empezar a falar de temas concretos, pero tería pouca coherencia. Respecto a outra pregunta, bueno, o nomamento se vai facer próximamente, non
Si lle podo decir quen vai ser, digo que o nomamento se fará en datas próximas. Buenos días, presidente. Quería pedirle, en primer lugar, unha valoración das declaracións de onte de Pedro Sánchez, especificamente do momento no que fala de PP e Vox como dereita extrema e extrema dereita, se vostede ve reflectido aí o seu proxecto e o partido. E, por outro lado, preguntarlle que expectativas ten para as xerais, se cree que é posible mellorar os resultados das municipais deste domingo en Galicia en número de votos e representación. Gracias. Sí, bueno, sabimos que vai ser o eixo argumental do señor Sánchez. Supoño que todo o Partido Socialista, cando non hai outro argumento despois de 5 anos de goberno, pois ao final intentar meter o medo de sempre. Se intentar outras veces non lles valeu, creo que esta vez lles vai colar menos que nunca. Se aterrizamos en Galicia, pois que quere que lle diga? Moitísimo menos todavía. Se entendeu perfectamente que vale a pena apostar polo Partido Popular, por moito medo que quera meter outros. A máis é moito máis... Temos un concejal de Vox aquí en todos nos 313 concellos de Galicia, pero que en todo caso que non vai diso, non... Xa o extrapolo a outras comunidades autónomas, estou seguro que isto non lle vai servir, o que denota unha falta de ideas enorme e tamén se me permite un inmenso cinismo, por decirlo de outra maneira, cando fala disto e considera que non ten por que avergoñarse nin dicir nada dos pactos expresos, eso sí, que ten con Bildu e con outros partidos como mínimo igual de radicais, e estou seguro que moitísimo máis, e anticonstitucionalistas, porque creo que estamos falando de casos moi diferentes, non quero... e que non son comparables, sinceramente, entre Vox e Bildu. Eu digo, además, como presidente de un partido que traballou para ter o resultado respecto a Vox que tivemos en Galicia. A outra pregunta, cal era? Perdón. Bueno, eu estou seguro que o mesmo que se lle mandou unha mensaxe clarísima ao Partido Socialista nestas eleccións, e tuvo unha baixada importante de votos, vai ser moitísimo máis nas eleccións xerais, moito máis cun candidato que aquí en Galicia é perfectamente coñecido, tivo 4 veces cada vez que pideu a confianza de Galicia por maioría absoluta, e que ademais as circunstancias da convocatoria ou intentar facelo nunhas datas nas que o convocante, o presidente do goberno, sabía perfectamente, sabe que é moito máis difícil o voto. Agardo unha cousa, que o Partido Socialista, en vez de adicarse, pois o que se está adicando, a pregunta que vostede me facía antes, de intentar meter un medo absurdo, denotando falta de ideas, debería estar pensando xa nunha campaña intensa e unha campaña ben feita para facilitar o voto por correo nunhas datas nas que está claro que non é tan fácil facer o voto presencial, nin é tan propicio como noutras épocas do ano. Por lo tanto, recursos extraordinarios para correos, habilitar máis medios para poder votar, unha campaña, sobre todo nas zonas turísticas, unha campaña informativa. Creo que todo eso que se tiña que estar facendo e non se está facendo, en cambio, sabe vostede o que hai. Todo eso vai ter un castigo nas eleccións xerais e un castigo para o Partido Socialista. Sobre o que acabo de dicir agora ao final, que unhas datas complicadas, o ano pasado, cando foron as últimas autonómicas aquí en Galicia, foron en pleno verano, precisamente convocadas por quen hoxe está el líder na oposición, cunha argumentación que naquel momento colisiona absolutamente coa argumentación que di hoxe. O sea, non sei como se explica que o líder do seu partido, Feijóo, defenda unhas cousas fai 2 anos, 3 anos, o que defende hoxe. Non sei se vostede está de acordo tamén. E despois, sobre o pacto de Jácome, que non me acaba de quedar claro, dice que eso non é unha hipótese que este sobre a mesa. Vostede aquí dixo varias veces que non se iba a pactar con Jácome. Manuel Cabezas dixo hoxe mesmo que non se vai pactar con Jácome. A miña pregunta é clara, manteñen o que dixo o Partido Popular de que non se vai pactar con Jácome, sí ou non? E despois, sobre os pactos con Vox. Sabe vostede que o PP goberna en Castilla e León con Vox. Está habendo bastantes problemas de gobernabilidade nesa comunidade. De feito, nestas xerais, nestas municipais, hai quen fala de que hubo efecto pacto Vox-PP. Non sei se vostede defende que se manteñan eses pactos no resto das comunidades onde non
non hai unha posible gobernabilidade en solitario do Partido Popular. Bueno, vamos a ver, son moitas preguntas. A de Jácome, esta última de cal era outra, perdón, Suso. Sí, despois o de Jácome, pero non había outra, eran estas dúas, nada máis. Sí, no, a de Jácome a teño, pero non había outra antes. Ah, sí, é verdad, sí, bueno, vamos a ver, non é por nada, pero que isto, en fin, eu xa estou vendo que outra mostra máis do espírito co que o Partido Socialista vai afrontar estas eleccións, non? Están dicindo que aquí Feijóo, cando tiña esa potestade, as convocou tamén no mes de xullo. Home, eu creo que aquí en Galicia todos sabemos que foi unha data sustitutiva de outra que non pudo ser, e todos os partidos políticos estiveron de acordo por mor da pandemia. Por tanto, en canto se pudo facer, se fixo. Vamos, estou seguro que, se queda para 2 meses despois, as críticas houberan sido moito maiores. Por tanto, eu aí, en fin, non sei se teño dereito pero creo que que simplemente fagamos un pouco de memoria. Non foi unha decisión inicial, foi facer unhas eleccións en canto as condicións sanitarias permitían facelas despois de ter que aplazalas. Non creo que teña absolutamente nada que ver, e se quere un dato máis que a data explicada. Pois eu dicía que en Galicia o martes 25 de xullo, como todo mundo sabe, é festivo, tamén en outras comunidades autónomas, pero eu falo de Galicia. E, por tanto, hai unha ponte para moita xente que vai empezar ese venres. Se vota o domingo. Por eso decía eu de voto por correo. E iso sabe perfectamente, o sabía o señor Sánchez cando convocou. Despois, non o mesmo a primeira quincena de xullo que a segunda. Hai tantas razóns que evidencian cal era a intención do señor Sánchez agora de convocar estas eleccións. De logo que participe canto menos xente, millor para él. Haberá que preguntarse por que, en realidade, que resultado espera, e se non intento a desesperada, ainda así, intentalo por si acaso. Respecto á segunda pregunta, sí, eu me manteño, por suposto, sei o que dixo o candidato do Partido Popular, ou se fixo unha nota de prensa que eu coñecía, e, por tanto, el di que non vai a apoiar unha investidura de Jácome, e, por tanto, non vai facer ningún pacto con Jácome. Por tanto, eu estaba falando de a conexión que se quería facer, que entonces, como estamos dicindo, lista máis votada, lista menos votada. As listas máis votadas deberían gobernar en todas partes. Vostede se me pregunta sobre o caso concreto, creí que quedaba claro, porque isto é o que pensábamos e isto é o que pensamos. E respecto á terceira pregunta, mire, primeiro, a mí non me gusta, igual que non me gustaría que me estiveran dando consellos, e menos en público, outros presidentes, outros líderes do meu partido en outras comunidades autónomas, non son quen para dalos. Se me preguntan a miña opinión, darei en privado. Ahora, eu creo que todo o mundo ten dereito a intentar formar maiorías. En Castilla e León se fixo, hai un goberno, por certo, resultados das eleccións municipais, eles tampouco tiveron autonómicas en Castilla e León, non foron, estou de acordo en absoluto, non foron malos para nada. A verdade que non os mirei polo miúdo, pero que puden ver, creo que tiveron uns moi bons resultados. E, polo tanto, se houve problemas de gobernabilidade, oiga, en todo pacto pode habelos no día a día sen ningún problema. Algúns é certo que foron especialmente notorios, pero ao final se formou un goberno e ese goberno goberna, e creo que todo o mundo ten dereito a intentalo. E o que non podo admitir, o que creo que non se debe admitir, eu non o fago, é que os que fan pactos con partidos anticonstitucionalistas como Bildu nos queran dar leccións aos demais do que temos que facer. Moi ben. Moitas gracias.